O Chantada B colocoulle 4 goles ao Palas a pasada fin de semana. Unha nova vitoria dun conxunto que se mantén no cumio da táboa, algo que polo momento só é un posto que dá certa tranquilidade segundo o técnico que non quere pensar máis alá. Sempre é positivo gañar, sobre todo cando faz con boas sensacións, como foi na segunda metade. Contra un equipo que o ano pasado quedou terceiro na Liga e prácticamente son os mesmos xogadores, non? Para nós era un partido importante para aumentar o colchón cos perseguidores, o colchón de puntos, e parece fácil porque foi un 4-0, pero o partido na primeira parte sobre todo estuvo bastante igualado, onde foi parexo por dous equipos e se nos chegan a empatar nos houberan complicado moito a segunda parte, non? Foi un equipo que nos veu a presionar arriba, que nos veu a poñer as cousas moi difíciles, e nós, nesa inercia deles de presionar arriba, foi onde nos deixaron a ter ocasións, porque xogábamos sobre as espaldas deles, e tuvemos 2-3 chegadas moi claras, non nos adiantamos, despois o partido puxose parexo, eles dispuxeron tamén das súas ocasións, pero acertamos nós con gol de Xende, unha boa xogada entre miras de Xende, e así nos fomos ao descanso, non? Despois organizámonos un pouquiño mellor, tras o paso por vestuarios, e adiantámonos pronto na segunda parte, despois coa lesión de Mirás houve un parón que a nós nos beneficiou, evidentemente, cun 2-0, e a eles como que os pillou un pouquiño en frío, e despois xa chegaron os outros goles e incluso tuveron máis ocasións para ampliar o marcador. Primeiro na táboa con 26 puntos é unha situación tentadora para pensar no ascenso, pero o equipo quere centrarse no momento e non especular. Nunca hai situación relaxada hasta que acaba a temporada, non? Entonces, ponnos nunha boa situación, evidentemente, mantemos o colchón de puntos co terceiro clasificado, que actualmente é 5 puntos, e esta semana, sobre todo, temos un partido importante debido a que xogan entre si o segundo e o terceiro clasificado, e o cuarto e o quinto tamén entre eles, e entón, de gañar, sí que vamos a sacarlle puntos aos nosos perseguidores, non? Atentos porque van a Brollón, campo históricamente difícil para os chantadinos. É como se fose un derbi e sempre nos complica moito a vida, non é fácil ganar ali. É un equipo que é moi intenso, é un equipo que o balón parado suele facer peligro, e despois, ca xente que teñen, co público que apreta moitísimo, apreta moito o árbitro, os xogadores sempre teñen outra motivación ali, entón vai a ser un partido moi complicado. Debemos intentar continuar nesta liña, e agora xa queda pouquiño po parón e debemos seguir exactamente igual, non podemos baixar, nin a nivel de adestramentos, nin a nivel de partidos, e salir sempre ca mesma disposición de intentar gañar e nada máis.